A Xunta de Galicia segue a promover novas medidas para incentivar a natalidade na nosa comunidade. Unha delas é a tarxeta Benvida, que leva funcionando 5 anos e que neste exercicio contará cun orzamento de máis de 32 millóns de euros para que as familias poidan facer fronte a unha serie de gastos nos primeiros anos de vida dos fillos. Neste 2021, a tarxeta incorpora importantes novidades, como a aplicación de complementos ás familias que residan en municipios de menos de 5.000 habitantes, ás familias numerosas e a ampliación do cobro da tarxeta ata os 4 anos para as familias con menos recursos. Esta tarxeta Benvida xa se pode solicitar durante todos os meses do embarazo e ata 2 meses despois de ter ese fillo. Unha tarxeta Benvida con melloras xa que se incrementaron un 25% o seu importe para todas as familias que vivan no rural galego, como este concello de Lousame, un concello de menos de 5.000 habitantes. Fixéronse melloras tamén para todas esas familias numerosas que se duplicou o seu importe, tamén para todos os galegos procedentes do exterior e tamén para todas as familias con menos recursos que se ponga a disposición esta tarxeta ata os 4 anos de vida do neno ou nena. Esta orde que hoxe mesmo se publica no DOGA supón unha máis das numerosas medidas de apoio á conciliación que promove política social, como por exemplo a gratuidade das escolas infantís para segundos fillos e sucesivos. Precisamente a alcaldesa de Lousame destacou a importancia destas axudas e servizos para evitar a caída demográfica no rural. Queremos darlle tamén o recoñecemento á conselleira porque temos moitos servicios da súa área. Incrementáronse, triplicáronse as horas que temos de axuda a domicilio, temos o centro de día no que tamén temos apoio por parte da Consellería na medida do posible, temos o punto de atención á infancia que está moi preto daqui e que está sempre matrícula a tope, os 20 alumnos que ten capacidade e que tamén aí temos o apoio da Consellería, igual que no programa Concilia. Todas estas medidas están incluídas na Lei de Impulso Demográfico que se debaterá a próxima semana no Parlamento.